concentración animada por las marchas de dignidad demuestra que el estatuto de Galicia fue violentado, vulnerado, y que la violencia no solo fue garantida por el Estado, sino que fue quien la ejerció contra pacíficos galegos y galegas. Una auténtica muestra de la práctica liberticida de los aparatos de represión del Estado. En efecto, a altura de Mato Grande, en La Coruña, o autobús foi retido por un operativo policial expresamente montado para a ocasión. Máis de 30 efectivos e 6 furgóns policiais para registrar de forma arbitraria o autobús e obligar a baixar del e a andar na rúa durante máis dunha hora seus pasaxeiros e pasaxeiras. Durante máis dunha hora, a liberdade de galegos e galegas foi secuestrada, amordazada, en perfecta sintonía con esa aberrante lei de seguridade cidadá que ataca os delitos fundamentais de reunión e manifestación. Durante máis dunha hora, os dereitos estatutarios e constitucionales destes galegos e galegas foron secuestrados, mentres eran tratados coa sospeita de ser delincuentes. Por iso, preguntamos se vai demandar ao goberno galego explicacións e a depuración de responsabilidades políticas ao Ministerio do Interior por a actuación policial e o desmesurado operativo...